¿Buscas el equilibrio perfecto entre ejercicio y relajación? En Termaria Casa del Agua tenemos todo lo que necesitas. Desconecta en el talaso después de entrenar o haz una clase mientras tus hijos aprenden a nadar. Aquí disfrutamos todos. Es tuyo también la copa. Ay no, esto da energía.
¿Buscas el equilibrio perfecto entre ejercicio y relajación? En Termaria Casa del Agua tenemos todo lo que necesitas. Desconecta en el talaso después de entrenar o haz una clase mientras tus hijos aprenden a nadar. Aquí disfrutamos todos.
Saúdos, que tal, deportivistas? Benvidas e benvidos ao estadio Abanca Riazor, benvidas e benvidos a esta volta dos cuartos de final desta Copa de Campións entre Depor e Tenerife. Primeiros 10 segundos de partido, que a vantaxe provisional a prol do conxunto que adestra Miguel Figueira logo dunha victoria bastante satisfactoria, tal día como hoxe hai 7 días en terras tenerfeñas. Imos repasar sen máis preámbulos a las alineacións principais por parte de ambos os dous conxuntos. No Depor Xuvenil sae Anxo en portería, dorsal número 1, que estará acompañado por Mario, Hugo Torres, Vergara, David, Nico, José Rey, Lucas, Rubén, Héctor e máis Dipanda. Por parte do Tenerife, portería para Sosa, que estará acompañado por Padrón, Pablo, Sergio, Marcos, Guerra, Joel, Jero, Montero, Juliano e Noda, dorsal número 11. Repasamos tamén no banco de suplentes do Tenerife neste caso. Están Poc, Juan, Ordu, Dailo, Gabri, David Páez e Samuel no conxunto que adestra Suso Santana. No cadro deportivista suplentes no banco do Depor, Javi, Alex, Dani, Iker, Estémez, Parada, Abel, Delambra e máis Álvaro. Tamén pois están na folla Samuel e Rodri Leiva, dorsais 21 e 25 correspondentemente. Lixeiras modificacións neste once inicial que presenta o Depor. Así polo miúdo, Anxo pois comeza partindo dende a portería. No encontro de ida o elixido nesta parcela foi Rodri Leiva. Tampouco está Samuel nese once inicial, e despois entra Dipanda como unha das principais novidades, un dos xogadores que máis minutos tiveron a xogar e a discorrer no encontro disputado en Tenerife. Recordade que podedes comentar ese partido con ese hashtag disponibilizado na parte inferior do marcador, hecho sin na parte superior esquerda, hashtag DeporCD Tenerife, como fixestes nese encontro de ida que estivestes vivendo aquí con Nosco, que hai seguimento nas redes sociais do Depor e que neste caso podedes acompañarnos dende o estadio Abanca Riazor, que é escenario perfecto para a disputa deste partido. Iso sí que eliminatoria prácticamente decantada a prol do conxunto deportivista. Atención con esta acción que vai conducindo o Tenerife en da parte dereita, buscando ese centro Montero. Montero metese na área, chega ese centro, remate que marcha desviado. Será saque de portería nesta primeira acción de conflicto a prol do Tenerife. 2 minutos de partido que quedan atrás, 0-0 no marcador. Partido que podedes seguir connosco na nosa canle de YouTube. Xa sabedes, Real Club Deportivo de La Coruña, 182.000 suscriptores e suscriptoras polo de agora, piques de chegar aos 6.000 vídeos subidos. Tedes por suposto subidas, valga a redundancia, pois esas rodas de prensa posteriores ao enfrentamento de onte entre Depor e Granada, as declaracións de Jeremai, de Escudero, máis do noso adestrador do primeiro equipo, Óscar Gil Sanz. Podedes suscribirvos a canle de YouTube do Depor, como sempre, para non perder absolutamente nada de todas as novas e de as roldas de prensa posteriores, previas ao partido, diferentes accións e vídeos moi especiais que estamos subindo últimamente, e podes deixar, aproveitando tamén a circunstancia, vos o me gusta para indicar que vos está gustando naturalmente o vídeo e para axudar a posicionalo nesta plataforma mundialmente conocida e chamada YouTube. Move a pelota o Tenerife por mediación agora de Sergio, que busca a xeo atrás nesa saída de Sosa, formando como arqueiro titular, dorsal número 1, Padrón que volta a exercer de capitán como pasou tal día como hoxe hai exactamente 7 días, non? Porque foi a semana pasada ese encontro de ida, na que o Depor Xuvenil foi un auténtico ciclón no primeiro tempo, pois adxudicándose ao seu favor 4 tantos en total, dos 6 totales. Inclusive poderon chegar algún que outro máis, porque o conxunto que adestra Miguel Figueira dispuxe oportunidades tanto no primeiro como no segundo tempo. Recordo unha de Héctor prácticamente con portería baleira logo de ter regateado o porteiro, e despois máis adiante outra de Rubén, que por certo firmou 4 goles. Atención a ese golpeo, a pelota que peta na defensa do Depor Xuvenil en marcha ao primeiro saque de Curruncho o partido, que será servido dende a parte dereita nesta retransmisión ofrecida por Auga de Parada. Tocou en Vergara concretamente esa pelota, Vergara que está pois en canto a posición natural substituindo a Samuel, que agarda a súa oportunidade no banquiño, tamén con esa tima e con esa consigna por parte de Miguel Figueira de dar un pouco de rotación a algún dos puntais deste conxunto deportivista. Vai o centro pechado cara ao primeiro pau, quere sacar a pelota de aí. O Depor Xuvenil está presionando precisamente o autor do primeiro tanto esta eliminatoria, José Rey. A pelota que sae escupida novamente a dominios do Tenerife, que quere imporse nestes primeiros minutos, pero atención porque sae Dipanda pola parte dereita, encende a moto Dipanda, segue Dipanda que pode pisar área rival. Dipanda, lanzamento que marcha fora, será saque de portería, non porque marchou cara a outro lado concretamente logo de esta acción de perigo. Xa está levando Tenerife a pelota precisamente a ese lugar, porque vai sacar de banda o conxunto tinerfiño logo de esta primeira prol do Depor Xuvenil. Esa galopada de Dipanda, parte dereita, con moito espazo e amplitude, sobre todo de metros, para buscar perigo nesa situación de transición. Busca precisamente a pelota Dipanda, que asiste atrás a Hugo Torres, o colexiado que vai dictaminar infracción logo desa caída por parte do dorsal número 11, que chegou para reforzar
unha vez xa iniciada esta tempada 24-25 de por Xuvenil, para facer tamén apoio e sustento neste Deportivo Fabril, que por certo onte pois acababa cedendo por 3-1 fronte ao Camp Murcia na volta das semifinais do playoff de ascenso á Primeira Federación. Dende aquí, pois dende logo felicitar ao Deportivo Fabril pola súa tempada e sobre todo por ter chegado a este playoff que xa de por sí era un premio absoluto segundo a trayectoria que fixo o conxunto adestrado en primeiro lugar por Óscar Gil Sanz e despois a partires de que se incorporou ao posto Manuel Pablo. Xoga precisamente Dipanda buscando amplitude con esta subida por parte de Nico, que busca o centro, remate de Lucas un pouco mordido, Rubén a pelota que marcha arriba, agora sí saque de portería pro Tenerife, segundo indica o colexado, principal López Vila, asistido por Blanco Méndez e por Espasandín Cores, ambos os tres do Comité Galego. Vai poñer a pelota en funcionamento Tenerife. Antes de nada, primeiro de todo, pois imos ver esa acción anterior, ese remate de Dipanda que marchaba pasadiño, que pasa que acabou chegando ou excedendo, mellor dito, as dimensións do céspede do estadio. Abanca Riazor, quere roubar a pelota precisamente o Depor Xuvenil. Nico tocando para José Rey nesa xogada embarullada, quere sacala sobre Dipanda, instalado José Rey no perfil esquerdo. Segundo este inicio da contenda, dende a parte dereita partirá Dipanda, xogando neste caso a perna cambiada polos dous xogadores zurdos, e vedes aí precisamente a José Rey, dorsal número 7, con ese zapatazo, dicíamos hai uns minutiños, que abriu a eliminatoria. Rotacións tamén na portería, neste caso vai xogar Anxo. Xa sabedes que na ida estivo Alex con intervencións bastante destacadas, aínda que o Depor Xuvenil foi superior na eliminatoria no que concerne non só aos resultados, senón as sensacións e tamén as ocasións contabilizadas nos 90 minutos regulamentarios anteriores, e veremos que tal se lle dá pois hoxe neste partido de volta, onde quere ofrecer tamén unha boa versión aquí en Abanca Riazor, que é unha ilusión, non, para todos estes rapaces, e que dende logo un privilexio xogar neste céspede espectacular, logo, iso sí, como dicíamos, da derrota do Depor, do noso primeiro equipo onte por 2-3 fronte ao Granada nese día de Peñas, nunha fin de semana, en uns días bastante especiales por esa conmemoración do 25 aniversario da nosa Liga. Podes marcar, iso sí, as unidades son limitadas, está disponible para socios, esa pedazo de camiseta conmemorativa facendo homenaxe a ese 25 aniversario que vais a cumprir concretamente mañán de ese título de Liga 99-2000. Pelota a prol do Depor Xuvenil. Aparece Dipanda superando lixeiramente a divisoria con metros por diante e co apoio de Nico por dentro. Dipanda quere buscar acción individual, acaba cedendo cara atrás para elaborar un pouquiño máis xogada, e aí está Nico, que é un deses xogadores para todo neste Depor Xuvenil, que está a facer un papel impecable nesta eliminatoria, erixíndose por suposto como un dos xogadores máis destacados deste Depor Xuvenil, pois bueno, dominando numerosidade de registros. Héctor con Hugo Torres buscando a prolongación sobre Héctor nesta parte esquerda. Héctor que ten un desdobre espectacular. Héctor atrás con José Rey. José Rey busca o golpeo, remate, a pelota que vai marchar para saque de Curruncho. Dicíamos que vai sacar o Depor Xuvenil dende a parte esquerda. 8 minutos case de partido, primeiro tempo, 0-0 no marcador, con asistencia que imos confirmar de xeito oficial, segundo a megafonía, tamén segundo as pantallas do Abanca Riazor, xa sabedes, ao longo do segundo tempo, o que iremos ondeando, non? Perfecto. Vai sacar Héctor precisamente, hoxe co dorsal número 10 as costas, ocupar pois ese número, ou levar ese número, mellor dito Álvaro, neste caso é Héctor, con once pasa Dipanda, o centro pechado de Héctor, ao remate, a elevación, hai finalmente gol para o Depor Xuvenil, pero que vai estar anulado logo de esa sinalización por parte do colexado de falta sobre o gardameta do Tenerife. Sacará, polo tanto, a pelota ao conxunto tinerfeño, que vai xogar dende a posición do seu gardameta. Pelota cara a esquerda, a presión de Dipanda. José Rey a piques de saltar aí. Segue a presión do Depor Xuvenil. Nico, aparece Héctor, que pode atopar a Hugo Torres. Tocaba en defensa lixeiramente o Tenerife, lucindo hoxe esta camiseta alternativa nesta volta de eliminatoria. Posesión outra vez para Hugo Torres, que saca pelota atrás con David dende o eixe esquerdo, movendo para dereito. Combina con Vergara. Vergara pasa de novo con David. David atopando a Hugo Torres, xoga de primeiras con Nico. Bo control de Nico, que pode apoiarse novamente en Hugo Torres. Así discorre esta posesión a prol do cadro deportivista neste minuto 9 e case medio de partido. E Vergara, quen quere compartir a pelota no outro lado, precisamente con Mario. Mario cara atrás, movendo con Vergara. Vergara rasea sobre David. Ofrécese xa ipso facto Hugo Torres. Vai a pelota dirección a dorsal número 3, que xoga de primeiras novamente con Nico. Nico pode superar a divisoria ou volcar a pelota sobre outro costado. Aí está. Control de Mario, que se apoia agora en Dipanda.
Di Panda proba a meter ao centro cara a Rubén, vai pasado, veremos se pode chegar aí Héctor, toca o xusto necesario o xogador do Tenerife, haberá saque de banda a prol do Depor Xuvenil. Xa estamos por riba 2000 usuarios de xeito simultáneo, batimos un auténtico récord no encontro de ida e sobre todo co partido de ida tamén das semifinais de playoff de ascenso a Primeira Federación co Deportivo Fabril. Seguimos medrando nas redes sociais naturalmente e agradecemos vos a vosa presencia e a vosa colaboración nesta retransmisión, facendo os apuntamentos correspondentes, non, nas redes sociais con ese hashtag que falábamos anteriormente e sobre todo pois bueno, que é un auténtico placer que estedes connosco, en este caso acompañando ao Depor Xuvenil, que busca meterse nesas semifinais, nesa Final Four de Copa de Campións. Atención a ese pase dirección a Rubén, que non pode acabar de rematar. Segue a xogada, ollo porque hai perigo, remate de primeiras de Mario que marcha por riba, verá saque de portería para o Tenerife. Outra acción clara para o Depor Xuvenil. Imos ver desta maneira o final desa acción, como Rubén xogaba atrás con esa chegada de Mario, que acabou rematando con perna non hábil, esa pelota que non pode acabar atopando portería do Tenerife. Superamos estes primeiros 10 minutos de partido, este primeiro intervalo que echamos aquí nas retransmisións do Depor, os primeiros 15 minutos de partido, nos cales pois todavía estamos inmersos. Vergara, atrás, cara a posición de Anxo, que move sobre David, que traza ese pase diagonal cara a Héctor, cosido a liña de cal. Héctor busca o caneo, marcha de un, marcha de dous, segue Héctor, cambia sobre outro lado que ven, Di Panda controla en interior de área, Di Panda levanta a cabeza, o centro cara a José Rey, marcha pasado, será posesión para o Tenerife, segundo indica o colexiano, pouco a pouco, segundo transcorreron sobre todo os primeiros 4 ou 5 minutos, que son un pouco de toma de contacto, o Depor Xuvenil que está facéndose dono do partido, igual que pasou no encontro de ida en Tenerife. Tamén ia dicir mesmo horario, bueno, sí, mesmo horario, en canto a as Illas Canarias, porque principiou en hora peninsular a partir da 1 da tarde. O saque sobre a dereita, anticipación ou posible anticipación de Hugo Torres, segue protexendo, querendo gañar ese esférico Padrón, saca a pelota Padrón de aí, o control de peito de lobo neste caso o xogador do Tenerife, que agocha a pelota sobre a parte dereita, quere marchar nese 1 para 1, esa prolongación de Montero, agarda por Hugo Torres para buscarlle outra vez de cara, e toca en último lugar Héctor, a ver a saque de banda para o Tenerife, pedía apoios Montero, que estaba prácticamente desesperado tamén nesa circunstancia de que tiña que xogar el só as indicacións de Suso Santana sobre os seus xogadores, ese saque que está servido por parte do Tenerife, e Sergio, quen toca cara a outro lado, a basculación agora dos xogadores do Depor Xuvenil para buscar o mellor posicionamento, o máis axeitado, e sobre todo para saltar a mínima presión, como está de saber José Rey, mete a punta da bota, non pode chegar, seu compañeiro, segue a presión de José Rey, quere sair de aí o Tenerife, boa presión agora de Vergara, podía haber infracción, non decretada neste caso polo colexiado, que vai parar iso sí, logo de que caera Juliano, dos xogadores pois máis destacados deste conxunto do Tenerife, do que estábamos a falar a semana pasada. Tenerife que está a cero nesta eliminatoria e que quere, por suposto, poñer ese primeiro tanto, ou se cadra, pois buscar aquí no Estadio Banca Riazor esa victoria, e a dicir eses 3 puntos, pero xa non, porque isto é cuestión de eliminatoria, e xa quedou atrás esa fase regular onde o Tenerife foi o mellor segundo, porque recordade que estes cuartos de final están comprendidos por os campións dos 7 grupos correspondentes, máis o mellor segundo de todos os grupos, que había unha dúbida se podía ser o Tenerife ou o Atlético de Madrid. Neste caso foi o Tenerife que quedou segundo no seu grupo particular, primeiro foi a Unión Deportiva Las Palmas, que precisamente foi rival do conxunto xuvenil do Depor, pois hai unhas tempadas nesa Copa do Rei, onde o Depor na campaña 23-24 estivo na Final Four, disputada no Estadio Reino de León, caendo nas semifinais con xogadores como Kevin Sánchez, con xogadores como Diego Gómez, Martín Ochoa e demais, e agora o Depor busca voltar a esas semifinais, a esa Final Four desta Copa de Campións, da que foi gañador na tempada 2021. Posesión atrás que discorre a prol de Vergara que rasea sobre David levanta a cabeza, busca a pelota en longo ante a carreira de Rubén, que quere facerse con ese esférico, pode caer a Di Panda, tivo que cruzarse en defensa de xeito obrigatorio Pablo, saque de banda para o do Depor Xuvenil, 14 minutos de partido que levamos polo de agora, e até o momento, e agora somos aproximadamente 1100, 1200, preto dos 100 me gustas, que imos chegar, claro que sí. Sacará, como dicimos Mario, que xa foi titular na ida, unha das principais novidades na convocatoria deste Depor Xuvenil, e a inclusión de Estévez, que había, e hai moito tempo que non participa por mor dunha lesión, e que un dos xogadores, pois, como dicimos, fundamentais neste engranaxe que presenta o Depor Xuvenil, e que fixo un papel
xa bastante destacado a campaña anterior en a súa trayectoria en cadetes aquí na nosa canteira. David, tocando en curto, de feito pois xa sabedes, un dos capitáns deste por juvenil. Mario, recibe a pelota, toca con Dipanda, supera a divisoria Dipanda, Dipanda que quere marchar pola dereita, Dipanda que segue, Dipanda que pode precisar dun apoio ou incluso de meter ese centro, aguantaba Dipanda, acaba indicando o colexiado que praceou en exceso Dipanda cometendo infracción, en este caso vai correr a posesión a prol do Club Deportivo Tenerife. Os cales, pois, agradecemos a súa cercanía, logo de que colaboraran connosco para recibir o sinal do encontro de ida, exactamente a semana pasada, e desexámoslle o mellor na próxima campaña e un pouco menos, iso sí, nesta eliminatoria, neste partido. Pero bueno, rivalidade sana, xa sabedes, quere protexer a pelota o Tenerife, antidípase José Rey, merodeando por esa zona onde estaba o colexiado, tocando atrás José Rey, con David que rasea horizontalmente, habilitando a Vergara. Vergara no apoyo en curto con Mario. Mario xoga cara atrás con Vergara novamente. Este atopa inmediatamente a David. Achégase José Rey. A pelota que cae sobre Vergara. José Rey que está xogando un pouco máis por dentro. Héctor, pois, nesa parte esquerda, nesa banda esquerda, abarcando por completo. Este cambio de posición de José Rey pois tamén implica a entrada de Dipanda neste 11 inicial, xa que está xogando Dipanda nunha demarcación onde estamos afeitos a ver a José Rey de inicio. Héctor recibindo sobre a esquerda, habilitando para esa carreira José Rey que pode chegar, levantaba a cabeza José Rey, había previo fora de lugar, 16 de partido, retransmisión ofrecida por Auga de Parada, 0-0 neste enfrontamento de volta, no de ida, vantaxe parcial de 0-6 para o Depor Juvenil, con 4 tantos de Rubén que mesmo puderon ser 5. Con actuación deslumbrante o sábado pasado. Controla o dorsal número 10, Juliano, agochando ese esférico diante de Nico, marcha Juliano, impide yo Nico, había falta de manual, posesión para Tenerife, luego de esa detención por parte de Nico, move a pelota o conxunto das Illas Canarias, chegase para xogar de primeiras, Llero, sobre o seu porteiro Sosa, Sosa quere sacala sobre Guerra, Guerra descarga sobre a esquerda, a saída de presión agora do Tenerife, veremos como repliega o Depor Juvenil, Ben Vergara atinando para roubar canto antes esa pelota, parece que puido se facer dano xogador do Tenerife, ainda que levantouse máis pronto que tarde, e segue a pelota por o Depor Juvenil, ollo agora con esta acción de Lucas, que toca con José Rey para Hugo Torres prepara o centro, non chega Rubén, a pelota escupida cara fora, nova oportunidade para o Depor Juvenil. E Hugo Torres, que precisamente toca con Héctor. Héctor pode caer ao chan, hai falta logo dese agarrón. Sinalizado sobre padrón dorsal número 2. E as instruccións bastante claras de dous entrenadores, pois sumamente activos, como son Miguel Figueira, en este caso Suso Santana. Xa hicimos un banquiño de suplentes extremadamente poboado no Depor Juvenil, que fixo un traballo excepcional logo de sair campións dese grupo número primeiro da división de honra. Veremos se pode ser agora campeón de España este Depor Juvenil, que son palabras maiores, como estábamos a dicir no encontro de ida, un Depor Juvenil que está pendente da trayectoria de Athletic Club, máis de Real Madrid para ese emparellamento de semifinais, Final Four en Ponferrada. Quere sacar a pelota agora Tenerife, boa presión de Héctor, vai saltar tamén Rubén, que vai con todo, ten que sacar a pelota de Io Tenerife, atención porque recupera Héctor, Héctor que pode prosperar nesta acción. Ven Héctor agora, a pausa para meter ese centro, cara de Dipanda, deixada atrás, non chega o remate, quedalle esa pelota Nico, que remata xogada e a parada por abaixo, que acaba chegando do guardameta do conxunto tinerfiño. Esa parada que acaba chegando por parte de Sosa, minuto case 19 de encontro, primeiro tempo, 0-0 con ese hashtag Deporce de Tenerife. Podes comentar este partidazo, este plan inmellorable de domingo que tedes aquí connosco no Estadio Banca Riazor. Es que non podes estar, pois xa sabedes que está seguindo a retransmisión por algo, e que isto, pois nos días de hoxe é bastante sinxelo. Saca a pelota xogada o cadro tinerfeño sobre a dereita, volcando todo o xogo, aparece Padrón, entre liñas, acaba adiviñando ese envío, ese esférico, David para tocar en curto con Hugo Torres, este move para Héctor, saca por arriba, de xeito, pois, pouco resolutivo, Héctor sobre Ancho, que agora pon esa tranquilidade, move Vergara, a pelota sobre a dereita, Mario, outra vez con Vergara, ante ese ofrecemento pois de varios futbolistas, veremos quen é
o candidato hubo que vai recibir finalmente David. David sobre a esquerda con Héctor, xa avanzado en campo añeo. Héctor en curto tocando con José Rey. José Rey cara atrás, movendo cara a David. David ergue a testa, outra vez rasea ese pase de interior con Vergara. Vergara con Mario, achegamento de Dipanda, volve sobre Vergara. Vergara con Anxo sobre media lúa propia para distribuir con David. David con metros por diante, o Tenerife que xunta liñas e que agarda atrás. Tiraba un desmarque Lucas, ou facía o principio de tirar ese desmarque, finalmente non. E a pelota que vai dirección a Dipanda, que non atina nese control. Primeiro tocou lixeiramente ca testa e agora salta a presión o Depor Xuvenil. Atención porque hai perigo, esa pelota que peta en Lucas directamente, ten que sacala para apagar ese lume o Tenerife. Veremos se prosigue esa acción con pelota a prol do Depor Xuvenil. Protexía Dipanda, dio colexado que vai a mar, saque de banda a prol do Depor Xuvenil. Neste minuto 20 de encontro, a piques de chegar ese Ecuador deste primeiro tempo. José Rey sobre outro lado, quería tocar con Héctor, a pelota que marcha un pouco longa, lonxe da traxectoria que unían ambos os dous futbolistas. Sacará, polo tanto, o conxunto do Tenerife. Dende a dereita será Padrón, buscando un primeiro apoio. Cara atrás vai ese Coiro, presionaba Rubén, aínda que desistiu. Os metros finais desa presión, boa colocación, tamén nesta mesma presión do Depor Xuvenil. Xa está de saber as dificultades que ten o Tenerife para sair ca pelota xogada. En este caso, plantexamento, máis que lícito, neste caso notable do Depor Xuvenil. Xoga o Tenerife, salta agora Héctor, outra vez Rubén, a deixada para Héctor que non sae, seguía Rubén incisivo en poder conseguir esa pelota que segue correndo a cargo do Tenerife. Pode recuperar Nico, faino precisamente o dorsal número 6, cedendo e descargando sobre Hugo Torres nesta banda esquerda, o capitán do Depor Xuvenil. Hugo Torres con Héctor na distancia curta, Héctor cara atrás con David, David entre liñas con Nico de primeiras. Delicatessen este Depor Xuvenil, non só como xoga, senón pois os xogadores de tantísima calidade que ten, que ven Mario na divisoria, tocando con Nico, habilitando a David. David levanta a cabeza, outra vez Nico de primeiras con David, prácticamente todo o equipo do Depor en campo añeo do Tenerife. Héctor nesta banda esquerda acaba recibindo, marcha por dentro. Héctor quería deixar sobre José Rey, estivo ben atenta a defensa do Tenerife, sobre todo intuitiva para sair ao contragolpe, quere cortar rápido xogada Vergara. Vergara na anticipación para tocar con José Rey. José Rey que arranca pola esquerda para un segundo. José Rey levanta a cabeza, mete o centro. José Rey por arriba, tapo non a defensa do Tenerife, saca a pelota pola liña de cal, por fora, iso sí, saque de banda prol do Depor Xuvenil, con ritmo e sobre todo con intención de subir ese primeiro tanto ao seu favor e ao marcador. O Depor Xuvenil neste 22,5 de xogo do primeiro tempo. Estes cuartos de final da Copa de Campións, pois que teñen un esteario inmemorable para este Depor Xuvenil, mellorable, máis ben. Sacaba o Tenerife a pelota en curto, aparece David. David para Vergara. Queda mancado Juliano, que acaba de erguerse polo seu propio pé. E outra vez Nico, facendo de constructor neste caso do xogo do Depor Xuvenil. Controla David, que pode xogar sobre Hugo Torres. Torres levantaba a cabeza, xoga Torres cara a outro lado con a Vergara. Vergara fronte a ese ofrecemento de Nico. Nico aparece nese centro neurálxico de xogo, preto del José Rey, de xorda para xorda con Hugo Torres. Aparece Rubén, Rubén quería deixar para José Rey. José Rey ten que operar rápido sobre Vergara. Vergara sobre outro lado con Dipanda. Dipanda vai sobre Lucas, deixada de Lucas con Mario. Mario levanta a cabeza, mete o centro, non pode rematar Rubén porque houbo anticipación na defensa do Tenerife. Pode seguir a insistir o Depor Xuvenil, que está a dominar a Mirande parte desta posesión de pelota, a falta de David, que vai discorrer con esa infracción neste caso a prol do Tenerife. Pedían cartón amarelo sobre o xogador deportivista os integrantes deste once inicial do Tenerife. Non hai cartón amarelo, 24 e case medio de partido. Estamos chegando agora mesmo con eses usuarios que seguen a subir, isto xa sabedes que nos encanta. E, pois, neste caso, seguindo este Depor Xuvenil, que foi campeón do seu grupo, que gañou, para os que ao mellor non vistes ese partido de ida por 0-6, e que, polo de agora, está a empatar a ceros fronte a este Clube Deportivo Tenerife. Veremos como pode
ser ese desenlace de este saque de falta do Tenerife. Ordeando primeiro os seus, Anxo en cuestión da barreira e dos integrantes da propia barreira. Movendo esquerda-dereita, ben colocado, quere sorprender o Tenerife, sacando rápidamente. Malia que non había asubido previo de López Vila do Comité Galego. Terá que repetir o seu saque o Tenerife, que quiso estar astuto nesta acción. Iso sí, pois precisaba desa autorización por parte do oficial do encontro. Agora sí que vale ese centro verticalizado sobre a área do Depor, que saca as primeiras de cambio Rubén. Ollo porque pode haber posibilidade de contragolpe. Dipanda descarga sobre Héctor, marcha Dipanda, segue Héctor na conducción. Héctor pisaría rival, segue Héctor, que ben Héctor, quería deixar a pelota atrás, dio colexiado que vai a ver. Saque de Curruncha para o do Depor Xuvenil, 25 e medio. Veremos quen vai ser o encargado. José Rey semella en un principio, segundo as intencións, segundo a ese caminar cara a ese Curruncho dereito. Aí está José Rey colocando esa pelota, buscando o primeiro, o Depor Xuvenil. Aquí en Abanca Riazor, achégase Héctor, ergue as maus José Rey, perna esquerda, vai o centro de José Rey, non pode haber remate. Posesión que en principio correrá a cargo de Nico, que cede cara atrás con Anxo. Recolocación agora nesta parcela ofensiva o Depor Xuvenil. Pide calma Anxo, que pode mover sobre David precisamente, inclusive sobre Nico, que sempre axuda nesta saída, pois incrustado entre centrais, lixeiramente por diante, para isto, para darlle senso, sentido a este ataque do Depor Xuvenil. E David, que vira sobre sí mesmo, que pode tocar atrás nuevamente con Anxo, finalmente esa pelota que vai sobre Bergana. Bergana levanta cabeza, move outra vez con David. David, preto dele está Hugo Torres. David que coloca ben as pezas do ataque do Depor Xuvenil. Outra vez Bergana con Mario. Mario cara atrás con Bergana. Bergana para David. David levanta cabeza, agora Dipanda parte na esquerda, marcha José Rey para a dereita. Veremos de que maneira pois acaba sendo modificado este debuxo de Miguel Figueira, porque parece que Héctor pasa a estar un pouco máis na mesma tesitura que José Rey anteriormente. E Dipanda, pois, na outra banda, de xeito exacto. Héctor con Dipanda. Dipanda conduce, agarda por Hugo Torres. Dipanda mete ese centro, cara ao segundo Pau. Finalmente controla el interior de área José Rey. José Rey segue ca pelota controlada. José Rey diante de dous xogadores do Tenerife, a pelota que sae a favor do Tenerife. Nico quere sacala de aí e outra vez por arriba pretende imporse o conxunto visitante. O salto de José Rey, a pelota que lle cae ao Tenerife, que volta a repetir esta situación de contragolpe ben pechado por parte de Bergana. E volta a comezar con Mario, que asiste para David. David orienta cara a Dipanda. Dipanda dende a esquerda, asociándose con Héctor. De primeiras deixa para Hugo Torres. Torres atrás con David. David, que pode xogar con Bergana. Bergana, outra vez con David. David controla. David avanza lixeiramente. David con ese ofrecemento de Hugo Torres. Héctor controla, pode caer ao chan, pero non segue Héctor buscando a Dipanda nesa pelota o espazo que voa. Dipanda mete o centro, cara o segundo Pau non chega. Ese esférico a Rubén. E anticipase o Tenerife, presiona Nico. Salta tamén lixeiramente Mario. Agora xoga Juliano. Juliano que combina neste caso co dorsal número 7 con Joel, que ven Bergana. Outra vez atrevido nese corpeo, nese un para un fixando o seu par. E logo aparecendo para estar o máis atinado posible no momento adecuado e ideal. Hubo falta sobre Depor Xuvenil. Dipanda que vai aproveitar para beber un chisquiño de auga que non de parada, como xa sabedes. E posesión que estará outra vez en control do Depor Xuvenil, con David cunha porcentaxe bastante elevada. Veremos se podemos consultar logo máis adiante estes datos que pois falan da posesión de pelota do Depor Xuvenil. Hugo Torres atopando a Rubén nesa circunstancia un pouco complicada, porque tiña que zafarse ambos os dous centrais. A pelota que acaba nos dominios de Sosa. Sosa que xoga en curto, presiona lixeiramente Lucas. Tamén Rubén, a pelota sobre un dos laterais por fora, iso sí, da área do Tenerife. Combina con Padrón. Padrón cara atrás, cara a esta posición
de Guerra, que busca el cambio de orientación o anticipación de Mario. Mario que puede recibir esa falta. Sigue Mario por el costado derecho. Ahora sí hay falta sobre Mario. Posesión pro Depor Juvenil a piques de chegar ese minuto 30 de partido. 0-0. Hashtag DeporCD Tenerife. Xa sabedes para comentar nas redes sociais. O que non sabedes, ou mellor, outro sí, é que a partir do minuto 30 pois facemos actualización nas redes sociais de o resultado de tanto. Posesión para Nico, que circula sobre David na divisoria, tocando con Hugo Torres. Hugo Torres levanta cabeza, marcha cara a outro lado, a pelota sobre Vergara. Vergara adentrado xa en campo alleo do Tenerife. Aventura de Vergara, veremos como acaba en pase con Héctor. Héctor semellaba que esvaraba. Lucas que recolle ese testigo. Lucas que segue. Lucas que pode marcar. Rubén que non acaba armando ese latigazo. Será saque de Curruncho para o Depor Juvenil dende a parte dereita. Saque de Curruncho, que vai ser rebotado por José Rey. Dende ese Curruncho dereito. José Rey preparado xa de perna esquerda. 6 homes do Depor Juvenil en interior de área. Amagaba primeiro José Rey. Acaba tocando en curto con Héctor. Dende a dereita buscando o centro ou acción de un para despois o centro. Veremos. Héctor cara atrás, nin iso con Nico. Nico proba sobre a área do Tenerife. Erguese Mario, non chega a rematar nese impacto. Atención porque agora hai moitos efectivos do Tenerife para buscar esta acción de contragolpe. O esforzo é tremendo por parte de Depor Juvenil. Vai acabar chegando neste caso Joel, asfixiado por Nico nese Curruncho esquerdo. Veremos se pode sacar a pelota de o Tenerife. Finalmente non. A inquedanza total e absoluta por parte de Nico. Saque de banda para o Depor Juvenil. E sae Lorenzo ao estadio Banca Riazor. Menos mal porque uns minutiños antes de principiar o partido parecía isto diluvio universal, Pero bueno, foi circunstancial de 4 ou 5 minutos que estivo a chover pois tremendamente, e despois a partir de aí era o que se lle soe dicir unha nube. Posesión para o Depor Juvenil. Posesión para David. Ábrese Hugo Torres e tamén Dipanda. Dipanda dende a esquerda. Dipanda que toca con Héctor. De primeiras para Hugo Torres. Hugo Torres cara atrás con David. David cara a posición de Vergara. Vergara movendo a pelota con parsimonia. Vergara que atopa a Mario, que tivo un impacto total nesa primeira metade do encontro de ida, onde prácticamente todas as accións de banda do conxunto deportivista transcorreron pola dereita, con estes dous homes, con Mario como a lateral, con moito percorrido, sobre todo con José Rey, que é un xogador extremadamente desequilibrante. Héctor para Dipanda. Dipanda con Rubén, que calcaño que pase, que quería buscar despois novamente Hugo Torres. Ese corpeo, a pelota que pode roubar o Tenerife. Presiona Hugo Torres, a pelota que marcha por fora da liña de cal. Saque de banda para o Depor Juvenil, 32 e medio de partido. E seguimos esta retransmisión ofrecida por Auga de Parada, inicio do partido. Xa sabedes, a partir das 12 en punto. Héctor, con posibilidade de xogar atrás, con David. David, move para Vergara. Vergara controla. Corta e confecciona o Depor Juvenil. José Rey en curto con Mario. Pelota que quedaba un chisquiño atrás. Mario para Vergara. Vergara sobre Anxo. Anxo que fai de apoio para enlazar directamente con David. David conduce lixeiramente. Achégase Rubén. David que busca ese pase por arriba para José Rey. O pase que pode caer en boa posición. Esa deixada para Lucas que non chega a rematar. Interpúxose ben neste entramado defensivo de Tenerife. Agora é Mau sinalizada sobre Rubén Fernández. Minuto 33 e medio de partido. Sen apenas interrupcións neste primeiro tempo. Veremos de que maneira pois evalúa o colexiado que hai que engadir minutos. Segundo que pase tamén de aquí a este último intervalo de xogo do primeira metade. Movía sobre un lado agora Sosa. Sacaba a pelota Marcos. Bota a media altura o Tenerife. Bo control de Montero. Montero que levanta a testa. Montero pode se atrever o golpeo. Petaba nun xogador do Depor Juvenil. Evita que saia. Anxo con moi bo criterio. Posesión pro Depor Juvenil, que saca xa sobre a posición de Hugo Torres. Movendo dende a esquerda con ese aproximación de Dipanda. Dipanda cara a David. David que pode buscar a Rubén. Xoga de costas, pero neste caso deixando ben a pelota servida sobre David. David levanta a cabeza. David cara atrás con Anxo. Anxo que pode mover sobre Vergara. Previsiblemente vai cara aí a pelota.
Vergara con espacio, con tempo, es sobre todo moviendo a pelota con sentidiño. Outra vez David, recibiendo dende o eixo esquerdo esta línea de centrais. David marcha Rubén, David por arriba con Dipanda. Dipanda que puede llegar a atinar con ese esférico sobre esa parte izquierda, encara Dipanda. Dipanda atrás con Héctor, levanta cabeza Héctor, pongo centro, caro segundo pau, veremos se chega José Rey y a pasadiño con rosca, portería para o Tenerife. Minuto 35 de encontro, logo dese día de Peña, sonte espectacular, aí na esplanada de Riazor, até aproximadamente a 1 da mañá. Dende ben cedo, non? Poderíase dicir. Dende a mañá da noite. As festas en Galicia son así. Saca o Tenerife, a pelota xogada, Dipanda, anticípase, calle o esférico a Rubén. Rubén que quería tocar con Héctor. Rubén trastabillado un pouquiño, a pelota que acaba caendo en territorio Tenerife, pero volta a dominala e tamén a domala o Depor Xuvenil. David para Vergara. Vergara sobre Mario. Mario marchaba Lucas tirando unha especie de desmarque. Finalmente ese esférico que volta atrás, derradeiros 10 minutos deste primeiro tempo, co 0-0 establecido dende o pitido inicial. Dipanda, que pode buscar meterse por medio de dous futbolistas do Tenerife. Dipanda asistindo a Hugo Torres que mete o centro cara ao segundo pau. Pode controlar José Rey en interior de área do Tenerife. Pelota atrás con Mario. Mario insistindo con Héctor. Héctor que controla, Héctor que ten que operar rápidamente, a caída de Héctor que non significa nada. Segue José Rey pola parte dereita, José Rey buscando encarar, e a pelota atrás sobre Héctor novamente. Héctor, insistencia sobre Mario, Mario que pode meter o centro, dirección a Rubén que quería controlar ese pedazo de melón. Posesión para Tenerife. Era complicada esa manobra que tiña que facer, presunta iso si é Rubén Fernández. Esa pelota que vai caer en posesión de Sosa en concreto, dorsal número 1. Recordamos, suplentes no Tenerife, Poc, Juan, Ordu, Dailo, Gabri, David Páez e Samuel. Suplentes nese Depor Xuvenil, Javi, Alex, Dani, Iker, Estevez, Parada, Abel, De Labra, Álvaro, Mais Samuel e Rodri Leiva. Sal número 25, Rodri Leiva. Titular, pois xa sabedes no encontro de ida, Alex, que fixo, como dicíamos nos primeiros minutos da transmisión, varias intervencións bastante boas durante ese cómputo global dos 90 minutos. Outra vez Sosa controlando e movendo cara a esquerda nese interior propio de área. Quere sacar a pelota xogado Tenerife, pide calma Padrón no outro costado. Sosa atopando por dentro a Juliano que toca de primeiras para Guerra. Guerra novamente con Juliano que busca o pase en profundidade. Anticipación de Vergara que vai tocar con Nico e a desesperación neste caso do Tenerife. Nico que pode volcala sobre a esquerda, achégase Hugo Torres, tamén Dipanda, entendemento entre ambos os dous futbolistas. E Dipanda quen controla, quen toca cara a Héctor, Héctor en curto con David, David con Nico, Nico con Vergara, Vergara entre líneas movéndose moi ben Lucas, descargando sobre Mario, Mario na asociación con José Rey, José Rey adórnase nese recurso, toca en curto con Mario. Mario quere virar sobre sí mesmo, pode tocar cara atrás con Vergara. Vergara controla, Vergara que solta pelota sobre David. David, ese achegamento de Nico. David que traza ese pase diagonal sobre Dipanda. Dipanda dende a esquerda, arranca nesa aventura, haberá saque de banda pro do Depor Xuvenil. Minuto 38 de partido, 0-0. Vantaxe previa a este encontro, pois segundo que pasou unha ida de 0-6 para o Depor Xuvenil. Move Dipanda sobre Mario. Mario sobre Lucas. Lucas pode tocar atrás con Vergara. En efecto vai facer iso. Vergara para David. David nesa divisoria operando sobre Vergara novamente. Vergara para Mario. Mario nesa divisoria. Mario, veremos se pode proseguir a partir desde aí. Controlaba Rubén, Rubén descargaba sobre Mario. Mario combinaba novamente con Rubén, con espazo. Rubén que levanta a cabeza, Rubén que quere marchar do seu par. A devolución de Lucas, vai a ver, non hai falta. Iso parecía nese derrubo sobre o dorsal número 8 Deportivista. Non indicou finalmente López Vila. Segue a xogada neste caso a prol do Tenerife. Pola parte esquerda, persevera Joel. Joel que busca neste caso a Noda. Noda levanta a cabeza, outro pase sobre Joel que pode meter o centro de primeiras atrás. Veremos se é rematador o remate que acaba chegando. Saque de portería para o Depor Xuvenil. Sobre este minuto case 40 de encontro imos ver precisamente a repetición deste último lance. Esa chegada dende a esquerda
ese remate un pouco complicado neste caso do Tenerife. Ese saque de portería xa atribuído sobre o Depor Xuvenil e a pelota que está en funcionamento. Hugo Torres sacando a de xeito máis que sinxelo sobre Vergara. Vergara para David. David dende a parte esquerda ante ese achegamento de Héctor. Aparece finalmente Hugo Torres. Héctor perseguido nesa marcaxe individual por esa zona da medular. Eso sí, xogando unha posición pois un pouco diferente na cal soe desempeñar a súa axuda neste Depor Xuvenil. Héctor descargando sobre a dereita para Mario, minuto, agora sí, 40, derradeiros 5 do primeiro tempo, máis o que considere engadir o colexado con 0-0. José Rey para Héctor, prometeuse agora Guerra para domar esa pelota e para que sexa posesión para o Tenerife, sacando dende a parte esquerda con Marcos. José Rey, boa presión, non quere deixar que saia de aí a pelota. Veremos como a pode sacar mal neste caso Pablo. Anticipase Nico, que quería buscar a Rubén. Boa anticipación do Tenerife outra vez, pero rectifica rápidamente Nico. Hugo Torres sobre Dipanda. Marcha Hugo Torres. Dipanda que proba na acción individual a pelota que acaba outra vez sobre Nico. Nico, cara atrás, movendo con David. David para Dipanda. Dipanda ten preto dela Nico ou incluso Hugo Torres. Vaya pelota dirección ao capitán do Depor Xuvenil. Hugo Torres con Héctor. Héctor cara a outro lado con Vergara, vai chegar finalmente a esa pelota porque estaba mellor posicionado. Segundo pase a Mario, e Mario que move con Vergara. Vergara para Nico. Nico supera esa liña limítrofe que separan polos dous campos. Dipanda pisando a bola. Dipanda pode atreverse. Dipanda que levanta a cabeza. Dipanda que pode seguir. Ollo, pase de Dipanda sobre Héctor. Héctor que aguanta. Héctor que deixa para Rubén. Tapón o Tenerife. O remate de Dipanda que marcha desviado. Saque de portería para o Tenerife. Vamos ver repetida esta acción que acaba finalizando con lanzamento de Dipanda. Iso sí que marcha fora. Saque de portería para o cadro tinerfeño. Minuto case 42. Rubén que terá que chegar a esa parte dereita dende onde saca o Tenerife con esa pelota a media altura. Pretendía anticiparse Vergara. O salto de Nico que vai forte ao choque. Outro lado está prácticamente só Joel agardando porque lle chegue precisamente a pelota de Pablo. Pablo para Joel. Diante del José Rey. Valle dobrar Pablo. Joel que segue e que toca neste caso con Llero. Llero move para Padrón. Padrón diante de Dipanda, de Héctor neste momento. Posesión atrás con Marcos. Marcos que atopa na parte esquerda Pablo. Pablo de volta con Marcos. Rubén que sube intensidade na presión. Lucas faino un pouquiño máis. A pelota que vai finalmente sobre Sergio. Ollo porque pode roubar Rubén. Aí está a recuperación do Depor. Rubén que busca ese caneo. Atopa Héctor. Héctor nesta zona de 3/4 que ben resolve Héctor sobre Dipanda. O centro e a pelota que marcha saque de Curruncho dende a parte esquerda. Vai ser ese córner establecido sobre o Depor Xuvenil. Xa levamos uns cantos neste primeiro tempo. Neste minuto 43 case de partidos en apenas, como hicimos interrupcións, veremos se hai un minutiño de rigor para un principio, incluso se pitara ao chegar ao 45 tampouco pasaría nada. Dipanda mete o centro, non hai remate, a pelota pasada cara a outro lado, logo dun toque en defensa do Tenerife, vai a ver, Curruncho, iso parece, sí, de outro lado concreto. Xa sabedes que sois dicir que logo dun saque de Curruncho ven outro saque de Curruncho, pois aí vai. Iso sí, trocado o perfil neste caso, primeiro foi dende a esquerda, agora dende a dereita. Xa sabedes que o principal posuidor da pelota e o principal acaparador destes saques de Curruncho dende a parte dereita soe ser José Rey de Depor Xuvenil. Vai colocar a pelota precisamente José Rey, interior de área pequena contraria, Rubén máis lonxe de aí, outros 5 futbolistas no interior da área do Tenerife. Proba o saque en curto, José Rey sobre Nico. Nico con Hugo Torres. Hugo Torres que levanta a cabeza inmediatamente para xogar e apoiarse en Héctor. Héctor que pretende encarar, marcha do seu par que ven Héctor para meter o centro por baixo, non hai rematador, a pelota que queda morta, Lucas, a piques de marcar o Depor, a pelota que marcha desviada, a parte dereita o marco que defende o Tenerife. Vimos ver precisamente a repetición de ese lance, de como Héctor marcha do dorsal número 7, mete ese centro semimordido, non hai primeiro rematador, o segundo era Lucas, que reclamaba incluso pois que era posesión a prol do Depor Xuvenil e novamente saque de Curruncho, o cal de xeito hipotético tivera sido terceiro de forma concatenada. Sacará en longo
o Club Deportivo Tenerife. Hugo Torres deixa pasar a pelota porque sabe perfectamente que posesión para Depor Juvenil. Olla cara o reloxo colexado. Eso é indicación de que estamos no 44 e medio de partido, como vedes, ese marcador superior esquerda da retransmisión. Nesta retransmisión ofrecida por Auga de Parada, Vergara, que pode conducir e apoiarse neste caso sobre Mario. Mario atrás con Vergara. Vergara regateando e arriscando diante de Montino. Vergara para David. David que move sobre Héctor, apoyando en esta saída de pelota por parte de Depor Juvenil. Hugo Torres quería sacar a pelota de aí e o dito, minuto 45, non hai tempo de engadido neste primeiro tempo. Chegamos ao final, 0-0 no marcador, vantaxe que segue valendo por moito para o Depor Juvenil, 0-6 en total. Imos facer unha pequeña paradiña e máis pronto que tarde estamos de volta con esta segunda metade deste Depor Juvenil 0, Club Deportivo Tenerife 0, cuartos de final destas Copa Campións. ¿Buscas el equilibrio perfecto entre ejercicio y relajación? En Termaria Casa del Agua tenemos todo lo que necesitas. Desconecta en el talaso después de entrenar o haz una clase mientras tus hijos aprenden a nadar. Aquí disfrutamos todos.
la copa. Ay no, esto da energía. ¿Buscas el equilibrio perfecto entre ejercicio y relajación? En Termaria Casa del Agua tenemos todo lo que necesitas. Desconecta en el talaso después de entrenar o haz una clase mientras tus hijos aprenden a nadar. Aquí disfrutamos todos. Es tuyo también la copa. Ay no, esto da energía.
¿Buscas el equilibrio perfecto entre ejercicio y relajación? En Termaria Casa del Agua tenemos todo lo que necesitas. Desconecta en el talaso después de entrenar o haz una clase mientras tus hijos aprenden a nadar. Aquí disfrutamos todos. Da comezo este segundo tempo, os segundos 45 minutos deste encontro de volta dos cuartos de final desta Copa de Campións e veremos os derradeiros da eliminatoria que todo parece indicar que sí. Nico, que a pelota en posesión, atopando a Lucas, corre agora Di Panda, pelota que vai sacar, vai cortar polos anes de caso Tenerife, saque de banda para o Depor Xuvenil, sen trocos, neste tempo de lecer, aquí en a banca Riazor. Prepárase para facer o saque precisamente Mario, ocupando esta parte dereita, sacando en curto con Lucas. Mario por arriba, a pelota que lle cae a Di Panda, asistindo a Lucas, o control de peito, mete o centro raso, Lucas o remate de Héctor, Rubén e para dentro. Gol! Do Depor Xuvenil, marca o killer, marca Rubén, que estaba ca caña preparada para introducir esa pelota no interior da portería que defende o Tenerife. Cae o primeiro do partido, festexa Rubén, o quinto tanto de Rubén na eliminatoria, o primeiro tanto do Depor Xuvenil no estadio Abanca Riazor, 1-0 no marcador. Aí está o tanto logrado por Rubén nesa repetición e nese rexeite. Aí está Rubén para meter a pelota dentro. Vemos aí esa celebración conxunta de todos os xogadores do Depor Xuvenil. Sétimo tanto para o Depor Xuvenil na eliminatoria. Que mellor maneira de dar paso a este segundo tempo con ese tanto logrado por Rubén. Minuto case 47, vai estar adxudicado no 46 de partido. Son 5 goles de Rubén nestes dous entre a ida e, por suposto, entre a volta, con este tanto inaugural aquí en a banca Riazor. Sacará dende o centro o Clube Deportivo Tenerife, movendo a pelota por mediación de Lleno. Lleno, que atopa a Marcos, Marcos que descarga sobre Pablo. Pablo cara atrás, movendo con Sosa, na presión de Rubén. Sosa quita xa de enriba, Nico pode anticiparse. A pelota que lle cae a David nese centro do campo. David que pode mover sobre Vergara. Vergara é quen fai o control. Vergara sobre Mario. Mario cara atrás con Vergara. Vergara distribuindo cara a David. David, na aproximación en curto
con Hugo Torres. Hugo Torres pasa cara a Vergara. Vergara puede incorporar a Mario, incluso a Dipanda, controla a Dipanda, pasa directamente para Mario. Mario cara atrás con Vergara. Vergara movendo cara a posición de Anxo, que segue formando como arqueiro titular. Luego de esa decisión tomada por Miguel Figueira también para dar un poquillo de descanso y sobre todo de rotación para Anxo, que hoy elixido para formar parte de este 11 inicial dende o inicio. E Alex neste caso que está a descansar nesta retransmisión ofrecida por Auga de parada Vergara. Atrás dirigiendo con Anxo que toca de primeras con David. David levanta cabeza, puede volcar sobre la izquierda. Ahí está Héctor, prevenido para controlar. Amaga Héctor, quiere marchar por dentro Héctor. Héctor que prosigue en ese conducción, ese slalom. Aparece agora Mario. Mario que toca en corto con Dipanda. Dipanda outra vez sobre Mario. Podía recibir falta Dipanda. Dio colexado que finalmente non. Mario con Dipanda. Dende a dereita Dipanda que agocha, que esconde, que toca con Héctor. Busca o cambio de orientación sobre outro lado. Veremos se pode chegar esa pelota a Hugo Torres. Anticipación por arriba e o corte do Tenerife. Manda para o Depor. 48,5 superado xa de partido con ese 1-0 no marcador. O Depor Xuvenil que segue a gustarse nesta eliminatoria, establecendo ese primeiro tanto, obrado aí aproximadamente 2 minutos con Rubén. Descarga a pelota, cara dereita o Depor Xuvenil. Aparece Dipanda. Dipanda que agocha o esférico. Dipanda atrás con Mario. Mario en curto con Héctor. Héctor para que aparezca Lucas. Lucas quiere tocar con Mario, renuncia a ese pase. Lucas toca atrás finalmente con Nico. Nico sobre Héctor. Héctor levanta cabeza, marcha polo perfil dereito. Mario nega recepción, toda a defensa do Tenerife. Nico elabora un pouquiño máis polo outro lado, buscando cambio de orientación. David caiu ao chan, o xogador do conxunto tinerfeño, e veremos se vai poder continuar nesta contenda, porque estáse a doer agora tendido sobre o céspede o xogador do Tenerife. Aí está precisamente a entrar as asistencias médicas do conxunto visitante. Veremos se vai poder continuar. O xogador que nestes momentos ten que ser atendido de forma particular. Vemos aí os xogadores do Depor, na imaxe non, pero sí dende a posición de comentaristas, esa circunstancia que están aproveitando para beber un pouco de auga. Dipanda, Héctor, Mario, máis, se non me trabuco, Lucas, próximos desa posición desa área técnica. Vai haber troco neste caso no Tenerife. Vai entrar co dorsal número 12 Poc e vai marchar co dorsal número 6 Guerra. Marcha Guerra, dorsal número 6, entra Poc, dorsal número 12. No Tenerife, primeiro troco deste encontro, logo de ser, pois, evidentemente, reflexado nesa pantalla. Marchou Guerra, dorsal número 6, entrou Poc, dorsal número 12. Posesión para o Depor Xuvenil. Aí está o roubo por parte do Tenerife, que quere construir xogada de ataque. Agocha a pelota Chero, saca Llero sobre Juliano. A presión de Vergara, caída e a falta sinalizada sobre o Tenerife, que saca rápido, querendo sorprender a defensa do Depor Xuvenil. Manexa o esférico Anxo. Anxo que pode sair en curto sobre David. E aí está David precisamente, pois recibindo e tocando sobre Vergara. Vergara outra vez sobre David. David dende a esquerda movendo para Hugo Torres. Hugo Torres pode sair dende ese lugar. Toca atrás Hugo Torres, novamente con David. David para Anxo. Anxo que pode abrirla toda sobre Vergara. Está pois por fora lixeiramente da súa área propia. Anxo circula cara a outro lado con David. David conduce lixeiramente. David que levanta a cabeza. David que atopa a Hugo Torres. Hugo Torres con Héctor. Héctor para José Rey, que avanza pola esquerda perigosamente. José Rey. José Rey que atopa ese primeiro caneo, que toca atrás con Héctor. Héctor segue, pode aventurarse co golpeo de Héctor, que marcha fora finalmente. Saque de portería para o Tenerife. Logo dese zapatazo de Héctor,
que marchou preto da portería que defende o cadro tinerfeño. Vamos ver aí a repetición, ese atrevemento por parte do dorsal número 18, que un dorsal que se ocupar Álvaro, o 11 sobre ser Héctor, como dicíamos no principio da transmisión, o 10 neste caso ese Héctor, o 11 Dipanda. Saca en curto Tenerife, que quere sair por esta esquerda, escapáselle esa bola a Joel, a verá saque de banda para o Depor Xuvenil. Mario con Lucas, Lucas quere xogar atrás con Mario, a pelota que se veu previamente, indica o colexiado que vai a haber saque de banda neste caso para Tenerife. Será Pablo, dorsal número 3, que empoña a pelota en dispor en funcionamento. Pablo, mira cara adiante, quere facerse con ela. Montero, o último en tocar dio colexiado que foi precisamente Montero. Saque de banda para o Depor Xuvenil, saque de banda para Mario. Mario atopando atrás a Vergara. Vergara agarda por Nico para facer ese apoio e para buscar no outro lado agora David. David que pide calma. David que agarda porque chegue Hugo Torres. Hugo Torres dende a esquerda que pode mover cara atrás con José Rey. José Rey para Nico. Nico abre toda cara a Hugo Torres. Hugo Torres que pode perseverar por esa banda esquerda. Meter o centro incluso, finalmente non. Agora si Hugo Torres vai metendo o centro, pode chegar Lucas por arriba, pero se moita fe. Vai a haber saque de Curuncho para o Depor Xuvenil. E o primeiro desta segunda metade para o Depor Xuvenil no minuto 54 de partido. Transcorreron xa eses primeiros 9. A piques de chegar ese 55. Marcha cara ese Curruncho, saca Dipanda en curto con José Rey. José Rey atrás buscando remate de Héctor. Héctor atopa ese caneo. Héctor atrás ante esa chegada de Hugo Torres. Quería finalizar xogada. Tapona ben o Tenerife. Quere sair Poc sobre Padrón. No outro lado está Montero. Montero que reclamaba ese esférico desesperado. Cambio de orientación agora no Tenerife. Bo esforzo defensivo de Dipanda. Controla e toca atrás Joel para Pablo. Pablo marcha de José Rey. Dipanda quere deter o avance de Pablo, controla Juliano, distribuye Juliano para esa chegada de Sergio. Sergio, cara a parte dereita, veremos o que pode dar de sí este ataque do Tenerife. O centro lateral, Ben David, saca pelota David, dende área propia prácticamente. Quere pelexar agora Rubén, bo control de Lucas. Lucas que vai probar sobre a dereita, pode chegar Dipanda. Dipanda que controla, van Dipanda, Lucas máis Rubén. Dipanda, proba acción individual. Dipanda mete o centro, remate que acaba por riba da portería do Tenerife, indica o colexiado que había fora de lugar. Imos ver precisamente a repetición desta última acción. Cámara un pouco máis lenta, como entraba Dipanda. Ese fora de xogo, que sí parece que hai, que indica o colexiado, remate arriba nese pote traizoeiro, fronte a esa posición que ocupaba Lucas. Xa sacou de portería o Tenerife, 55 e medio de encontro, 13 e 11 da tarde aquí no Estadio Banca Riazor, onde está a xogar este enfrontamento de volta dos cuartos de final da Copa de Campións o Depor Xuvenil, cun 7-0 global na eliminatoria, 0-6 de saída en Tenerife, máis este tanto adxudicado a Rubén no segundo minuto de xogo do segundo tempo do partido de volta. Atención a ese prolongamento sobre a parte esquerda. Juliano entra con perigo. Juliano buscaba o centro. Vergara botouse en riba. Segue a presionar Vergara. Quere facerse dono do coiro que ten agora mismo no seu poder o Tenerife. Vergara, eu creo que tocou un xogador do Tenerife en último lugar. Dio colexiado que vai a haber saque de portería ante ese lamento que está de saber por medio da pantalla de Juliano. Saque de portería, si parecía claro dende a nosa posición que o último en tocar, fruto dese rebote, foi Juliano. Como dicimos, a cara Anxo. Anxo que vai tocar sobre Vergara. Vergara, interior de área propia. Vergara que traza ese pase sobre Lucas un pouco arriesgado. Rouba o Tenerife, golpeo a pelota que marcha por riba do arco que defende o Depor. A verá saque de portería para o conxunto deportivista. Pode ser unha saída de pelota, que tamén os hai evidentemente porque non se pode aguantar a un ritmo e sobre todo a un nivel de xogo perfecto durante os 90 minutos regulamentarios e máis en 180 minutos que computan a eliminatoria. Case aproveita para facer o empate o Tenerife. Poc comandando ese roubo diante de Lucas, resolve Poc atrás, a piques de anticiparse Rubén, a pelota que queda morta, Dipanda que podía gañar aí, o colexiado que vai a ver, saque de banda por o Depor Xuvenil. Pensaba que podía correr a cargo do Tenerife ese saque de banda Joel, que xa está retrocedendo consecuentemente, logo de ter perdido ese esférico. Anxo distribuindo sobre David.
David conduce, David toca con José Rey, deixa de cara sobre David. David sobre Hugo Torres. Hugo Torres que pode xogar atrás, amagaba Hugo Torres. Unha punto de mira Caradiantes, a pelota que acaba marchando, banda para Tenerife. Minuto 57 e medio xa, superado de partido a piques de chegar a primeira e única hora de partido. Sacará o Tenerife dende a dereita, buscando socios ao seu redor. Xogador do Tenerife, con ese primeiro troco xa efectuado por medio do conxunto insular nesta segunda metade. Polo de agora non hai movimento no Depor Xuvenil. Saca a pelota atrás, Joel sobre Pablo. Pablo recúa lixeiramente, apropiase do esférico Marcos. Marcos de perna zurda, topa esa suba de metros pola dereita do seu compañeiro. Achegamento en curto de Noda, Noda que recibe, Noda que se perfila, Noda que busca o lanzamento, diante dele estaba Nico por arriba, Vergara pelexa a pelota, que pode quedar en posesión outra vez novamente o Tenerife, que chega a insistir pola parte dereita, nese vértice, o centro, Nico por arriba, tocando xusto necesario que atesta, outra vez Héctor tocando atrás con Hugo Torres, veremos de que maneira pode sair desa posición un pouco comprometido de por Xuvenil, zapatazo en longo de Hugo Torres, vai pelexar e vai baixar Rubén de xeito espectacular. Rubén agocha a pelota, desfaise o seu par, Rubén tocaba para José Rey, parece que vai invalidar o colexiado a posibilidade de que siga en transcurso o ataque para o Depor Xuvenil, logo desa caída o xogador do Clube Deportivo Tenerife, con este 1-0 no luminoso, o tanto que obra de Rubén, a posesión que segue sendo a prol do Depor Xuvenil. David, que vai na mover sobre Vergara, Vergara dende esa posición central, atopando a Mario, Mario marcha do seu par, Mario que segue, Mario que atopa na distancia curta Nico, Nico pode xogar sobre a banda esquerda con Héctor, Héctor controla, marcha Hugo Torres tamén por ese perfil, Héctor que busca o primeiro caneo, José Rey controla, dispara José Rey a pelota que marcha alta portería para o Tenerife. Logo desa intentona do Depor Xuvenil, imos ver repetida esta imaxe, con esa presenza de Héctor dende a esquerda, se entrega para José Rey e o lanzamento que marcha por riba nesa parte superior do marco que defende o Tenerife. Ollo agora o roubo de por Xuvenil, o remate de Dipanda que marcha pasado, reclamaba a pelota Rubén, incluso Héctor, novamente saque de portería para o Tenerife. Vamos a esta acción repetida, roubo de Dipanda, pedía Rubén, José Rey atrás Héctor, prácticamente no segundo pau. Neste caso, optou Dipanda polo lanzamento directo. Superamos esa hora de partido, 1-0 para o Depor Xuvenil nesta volta fronte ao Clube Deportivo Tenerife. Depor Xuvenil, pois que dicíamos logo de que rematara ese encontro de ida, que tiña pé medio na seguinte rolda en a Final Four desta Copa de Campións. Pois aí precisamente vai estar e prepáranse os dous primeiros trocos en Depor Xuvenil e tres concretamente no Tenerife. No Depor Xuvenil van a entrar co dorsal número 17 Parada e co dorsal número 14 Dani para reforzar diferentes postos. O Xuvenil de Miguel Figueira, prepáranse dorsais 17, 15, 16 no Tenerife. Concretamente David Páez, Gabri e Dailo. Vai marchar o dorsal número 9 Montero no Tenerife, ou iso parece. O que está claro é que no Depor Xuvenil marcha Rubén, entra Dani no seu lugar e marcha Hugo Torres, entra Parada no seu lugar. Vemos aí como abandona o campo Noda, dos substituídos no Tenerife, abandona Joel e abandona Montero, se non me trabuco. Noda. Pelota que está parada polo de agora. Segunda ventana de trocos para o Tenerife. Esa primeira xa efectuada por parte do Depor Xuvenil. Marchou Hugo Torres, será Parada quen acabe ocupando ese lateral esquerdo. Marchaba Rubén, entra Dani no seu lugar. Veremos de que maneira acaba discorrendo este ataque do Depor Xuvenil, que a posibilidade de que pase a esa punta Dipanda. Neste minuto 62 de partido. Haremos de aquí uns momentos ese dato de asistencia oficial aquí en Abanca Riazor, que saberedes máis pronto que tarde, de aquí aos próximos 20 minutos aproximadamente. Sacará a pelota en longo Joel.
Segundo también a disposición ofensivo de Tenerife. Joel bota en longo. Pelota sobre área do Depor Juvenil. Toca o suficientemente a defensa deportivista. Era Vergara. Parada, raseando sobre Dipanda. Esa pelota que le puede caer a Héctor. Atención porque hay situación clara de contragolpe. Lucas. José Rey entrando dende a dereita. Remate de José Rey. E chega o segundo tanto do Depor Juvenil. Marca o Depor Juvenil. Marca José Rey nesta transición vertiginosa por parte do equipo que dirixe Miguel Figueira. O segundo Depor Juvenil que culmina José Rey, que fixo o primeiro desta eliminatoria, que xa deixa totalmente sentenciada, se xa estaba a prol dos nosos. Segundo tanto do Depor Juvenil. Gol para José Rey. Y de espera aí esa repetición de cómo entra José Rey, de cómo controla, de cómo axusta esa parte baixa da dereita do guardameta. Esa pelota que vai voltar a estar nese centro neurálxico de xogo. Segundo tanto do Depor Juvenil. 2-0 con ese gol de José Rey. Unha xogada que tiña pinta de que podía acabar en gol, tamén por esa necesidade de efectivos en defensa que necesitaba o Club Deportivo de Tenerife. E con ese esforzo tremendo que tiñan que facer os xogadores visitantes para poder chegar a cometer este perigo orixinado por parte do Depor Juvenil. Xa está xogando en curto a pelota o Club Deportivo Tenerife, o global é de 8-0 para o Depor Juvenil neste minuto 64 de partido. Vanlle quedar a isto pois menos de 30 minutos ou 30 minutos aproximadamente, depende do que queira engadir o colexiado. Caída de Parada, o centro do Tenerife por baixo. Vai facerse con ela Parada, que saca sobre Dani. A pelota sobre Héctor, que non pode chegar. Anticipación do Tenerife. Acude para despexar en longo a defensa do Depor Juvenil. Dipanda dende a esquerda. Dipanda que busca acción de un para un. Dipanda que segue, Dipanda que se perfila. Dipanda que quere acabar e rematar esta xogada en gol, pero anticipouse en último lugar Sosa. Guardameta do Tenerife quedou tendido, iso sí, por fora do rectángulo de xogo Dipanda, é dicir, pois nese fondo da portería que ocupa o Club Deportivo Tenerife, e pois estaremos pendentes de se vai poder continuar ou non Dipanda. Logo dese percance está acudindo agora as asistencias médicas do noso clube, as cales tamén queremos agradecer unha xornada máis pois a súa presenza e a súa axuda sobre os xogadores tanto deste Depor Juvenil como do resto de equipos do Depor. Vemos aí como se levanta Dipanda, que axuda das novas asistencias médicas, e Dipanda que vai entrar de novo sobre o céspede cando estivo a piques de encontrar ese primeiro tanto. Saca pelota en curto o Club Deportivo Tenerife. En posesión está Marcos, que move cara a esquerda con Poc, que acaba instalado nesta banda logo e por mor dos trocos. Pelota cara adiante con ese control, quere agochar a pelota o Club Deportivo Tenerife. Saído dende a súa posición David. Posesión atrás para o Tenerife precisamente. Poc movendo por dentro. Boa presión do Depor Juvenil que pode recuperar. Que xesto técnico agora de Juliano, que volca a pelota sobre outro lado, sobre a dereita. Minuto 66 de partido. Padrón buscando presenza e perigo. Proba o centro Tenerife sobre o segundo pau. Non hai control. Haberá saque de portería para o Depor Juvenil. Saque de portería para Anxo, que veremos sobre quen pode xogar, porque está indicando o que vai xogar e quen vai sacar sobre todo. Aí está Anxo xogando en longo. Non pode chegar José Rey. Anticipación de Poc. A pelota que polo momento non tendó, ¿no? En ese balón dividido vai gañar o esférico o Depor Juvenil, todo parece indicar. Reclama ese esférico Mario. Minuto 67 case de partido con ese 2-0. Con ese hashtag Depor CD Tenerife. Perde a pelota o Depor Juvenil, o non chegou a gañar a mellor dito Dipanda. Agora é Parada quen toca atrás con David. Nico para atrás, movendo para David precisamente. David con Parada. Parada traslada a pelota cara a outro lado.
Ahí está rifando arriba Vergara. Quiere baixar a pelota Lucas. Nico con Lucas nuevamente. Lucas cara atrás con David. David cara a izquierda. Movendo cara a esa parte de centro que ocupa Nico. Nico en campo Tenerife. Dipanda en curto atrás con Vergara. Vergara sobre outro lado para David. David que pode atopar agora a Dani, finalmente non. Vergara que pode tocar sobre a posición de Anxo, a pelota que parece que quedaba un chisquiño curta. Acaba despexando o Depor Xuvenil. Nico agochando ese esférico para tocar con Vergara. Vergara para Nico. Nico que quere marchar por medio de varios futbolistas do Tenerife que ven Nico. Nico segue avanzando. Nico con criterio movendo para Héctor. Héctor, un para un que non acaba saindo. Padrón que adiviña as intencións do futbolista do Depor Xuvenil. Posesión para o Clube Deportivo Tenerife. Padrón que avanza. Padrón que supera a divisoria. A pelota en profundidade. Vai controlar o Tenerife. Segue a acción. Pedía fora de xogo. O Depor Xuvenil acaba sacando a pelota pola liña de banda. Por fora mellor dito. O Depor Xuvenil será saque de banda para o Clube Deportivo Tenerife. Saque de banda. Sobre o minuto case 70, o cal estamos a piques de chegar aquí no Estadio Abanca Riazor. Nico controla en interior de área propia, sacaba a pelota sobre Dipanda. Acaba roubando o Clube Deportivo Tenerife. Pedía a pelota a Llero. E o esférico que vai marchar atrás en principio sobre o seu gardameta, sobre Sosa. Conxunto de Suso Santana que busca o seu primeiro tanto na eliminatoria. Nunha difícil proba fronte ao Depor Xuvenil, segundo pois a trayectoria nestes cuartos de final precisamente do Depor Xuvenil. Vai haber trocos precisamente no Depor, vai marchar Mario co dorsal número 2, entrará co dorsal número 15 Iker, e retírase co dorsal número 11 Dipanda, entrará co dorsal número 16 Estevez, para reforzar ese medio campo. Polo tanto pasará a unha posición un pouco máis adiantada Dani. Por lo tanto, vemos ahí a entrada de Iker y a entrada de Dani Estevez sobre o céspede, que reaparece neste Depor Xuvenil, unha grandísima nova de cara a este treito final e a esa Final Four da Copa de Campións, onde vai estar tamén o voz de Dani Estevez. Saca de banda agora o Depor Xuvenil. Veremos se Vergara pasa este lateral dereito, porque máis como a central está Iker posicionado no eixe esquerdo, tamén segundo a súa perna natural. A posesión que corre a cargo do Depor Xuvenil. Lucas para Nico, Nico para Héctor. Héctor acompañado por Parada. Héctor para Parada, que podía finalizar con golpeo. A xogada que segue, proba o centro. Neste caso Parada. Segue Héctor, que a pelota dominada. Héctor que quería adornarse novamente. A pelota que gaña o Clube Deportivo Tenerife. Rifa o esférico arriba o conxunto tinerfeño. Tocaba atrás de primeiras Iker con pulcritude e aí está David movendo con Iker. Iker para Nico. Nico sobre Dani Estevez. Estevez que volta a controlar. Estevez que pode xogar atrás con Iker. Iker para David. Agora neste eixe dereito, no esquerdo pasa Iker. O que dicíamos, lateral dereito Vergara, no esquerdo Parada, logo deses primeiros trocos. Outra vez, David, movendo para Iker. Iker, que apunta cara a esa banda esquerda. Iker atrévese, combinando con Dani Estevez. Estevez en curto, con David. David con Estevez. Estevez, tendo xa protagonismo nestes primeiros segundos / minutos no céspede. Veremos esta entrada de Estevez habilita para que se proxecte un pouco máis a Nico, ou van quedar máis ben ese dobre pivote. Veremos un pouco. Vergara con Estevez. Estevez que olla cara a Nico. Nico controla e pasa directamente con Iker. Iker para Dani. Dani con Iker. Iker para David. David levanta cabeza. David que pode buscar a José Rey. José Rey de primeras para Lucas. Controla Lucas de costas. Lucas que quere zafarse do seu par. Quere sacala de aí o Clube Deportivo Tenerife. A pelota que lle cae a Nico. Nico en curto para Dani Estevez.
Dani Estevez, atrás con Iker, minuto 72, e case medio de partido nesta retransmisión ofrecida por Auga de Parada. 2-0 está gañar o Depor Xuvenil. Héctor entra dende a esquerda, Héctor que busca o túnel nese pase, nesa incorporación de Nico, saque de banda para o Depor Xuvenil, logo deste despexe efectuado por parte do Tenerife. Hai controlar ou tocar de primeiras, mellor dito, Héctor, cara atrás con Iker, Iker que pode orientar cara a Dani Estevez, que polo de agora non ponga directa, buscaba ese pase interior sobre Lucas, rexeita o Tenerife, volta a probar o Depor Xuvenil, Nico levanta a cabeza, pode chutar, Nico a piques de marcar un auténtico golazo, a pelota que marcha para Corrucho, tivo que intervir o gardameta Sosa, e que intervención do guardarredes do Clube Deportivo Tenerife. Imos proxectar esa xogada repetida, unha acción destas de pelota parada, logo de que se saque, veremos este curruncho a prol do Depor Xuvenil. Vai José Rey, preparado xa. José Rey saca en curto, fronte a esa chegada de Héctor. Recurta Héctor, Héctor que segue, Héctor que se mete na área, golpeo de Héctor, petan un xogador do Tenerife. Cae a pelota outra vez a Nico. Estaríame saber a porcentaxe de pases de Nico. O golpeo de Vergara que... Perdón, de Parada que esvarou previamente, pero é que ten que ser un dato descomunal, porque xa non só que sexa un xogador cunha visión de xogo espectacular, senón que ten un saber estar inmellorable no céspede, fai case todo ben, implicado na maior parte das tarefas tanto defensivas como ofensivas, e logo que todo o sentido de xogo desa engranaxe na súa fase inicial de construcción do Depor Xuvenil pois pasa por Nico, que xa dicimos, debe ter unha porcentaxe de acerto no pase pois impecable, prácticamente perfecta. Prepárase no Depor Xuvenil co dorsal número 12 para entrar Javi, xa está nesa zona de trocos, co dorsal número 18 preparado, ou iso parece, xogador do Tenerife. Haberá posesión para o Depor Xuvenil neste treito final. Posesión para o Depor Xuvenil, Samuel, que é o xogador preparado no Clube Deportivo Tenerife. Aí está Dani, tocando atrás con David. Para Dani, Dani controla, Dani busca a José Rey, acompañado por Vergara, vaya galopada de Vergara que mete o centro atrás, fallou, iso sin a execución, pretende sacar a pelota, o Clube Deportivo Tenerife presionaba a José Rey, vai a haber falta, e agora imos aproveitar para ver esta acción previa repetida, e hai uns minutiños, ese golpeo de Nico, exquisito tamén incluso para iso, a intervención por arriba de Sosa. É momento para estes trocos no Depor Xuvenil. Vaise retirar, iso parece Vergara, co dorsal número 4 que está cedendo brazalete de capitán a Dani Estevez. En efecto, marcha Vergara, entra Javi no seu lugar, previo esa entrada de Samuel. A pelota que vai ser posta en funcionamento. Javi. O Tenerife. Sergio, que toca en longo para esa subida de Padrón. Chega ben Iker, protexe Iker, haberá saque de portería para o Depor Xuvenil. Neste minuto xa 76 de partido. Dous tantos logrados no segundo tempo para o Depor Xuvenil. O primeiro de Rubén e o segundo de José Rey. Aquí no estadio Abanca Riazor. Xoga en longo. A pelota anxo. Veremos quen pode chegar. Esa trayectoria era José Rey, o mellor posicionado. A pelota que lle favorece ao Tenerife. É Juliano, quen pode tocar atrás con Poc. Poc retrasa novamente. Esvarou no último momento Dani nesa presión. Tiña bastantes opcións de poder recuperar e de roubar. Controla Marcos. Marcos fronte a esa presión de Lucas. Nico en posición un pouco máis adiantada logo da entrada de Dani Estevez. Pelota que marcha sobre a esquerda, sobre Poc. Poc atrás. Poc que volta a recibir, taponaba José Rey, saque de banda para o Tenerife. Minuto 77 de partido. Xa moitos trocos neste segundo tempo. E tocará ese turno para o Clube Deportivo Tenerife. Sosa movendo cara a dereita,
nesa saída para o Tenerife. Ese control de Padrón que quiere tocar en longo con Samuel. Dani Estevez cara atrás con Iker. Iker con Anxo. Anxo controla e pasa nuevamente con Iker. Iker partindo dende a esquerda con Dani Estevez. Dani Estevez atrás con Anxo. Anxo ten que xogar en longo, de xeito obrigado. E atopa José Rey, podía haber mau de Poc. Poc que recupera o esférico, a caída de José Rey que non significa nada. E Juliano que vai mover atrás. Cara dorsal número 5, cara Marcos. Marcos con Juliano. Juliano atrás para Marcos. Marcos busca un apoio en curto. Boa distribución agora de Llero. Pelota atrás con Poc. Poc para Marcos. Marcos que ten preto de la Sosa. Ou senón outra vez a Poc. Aí está en efecto. Poc que movía para Juliano. Juliano diante de José Rey, tamén de Javi. A pelota que saiu. Finalmente haberá saque de banda. Saque de banda para o Club Deportivo Tenerife. Minuto 78 de case medio de partido. A pelota que marcha cara atrás. Controla Marcos. Que busca o cambio de orientación sobre outro lado. A pelota que marcha ao pé de Padrón. Boa presión de Héctor. Héctor que acaba controlando esa pelota. Héctor atrás con Anxo. Anxo rifa o esférico arriba con ese despexe timorato. A pelota que controla o Club Deportivo Tenerife. A presión de Héctor. Tamén salta Dani. A pelota que, mentres tanto, pois marcha cara atrás e que controla Sosa por fora de media lúa propia. Sosa que quere buscar a opción que ten máis preto del e que vai mover sobre a dereita. Sosa agora con Sergio. Sergio para Padrón. Tocando en curto. Fronte a esa presión do Depor Xuvenil. Outra vez Marcos, que pode combinar con Llero. Finalmente controla Poc dende a esquerda, con posibilidad de seguir por esa banda. Poc que busca o cambio sobre outro lado. Ollo con esa entrada dorsal número 16 de Gabri. Pelota que vai marchar cara a saque de Curruncho, neste caso a prol do Club Deportivo de Tenerife. Minuto 79 e medio de partido, treito final agora sí da eliminatoria. Onde por Xuvenil que vai acceder á seguinte rolda e que vai superar ao Club Deportivo de Tenerife. O ano pasado pois enfrontouse ao Sevilla con esa eliminatoria resolta, se non me trabuco, na prórroga en favor do conxunto hispalense. Indicación de posible xogada saída en canto ao que pode suceder no interior de área por parte de Suso Santana. Proba o centro o Club Deportivo de Tenerife. Erguese Dani Estevez, o remate, chega o gol do Tenerife. Marca o Tenerife, marca Samuel. O primeiro tanto da eliminatoria para o conxunto tinerfeño. E, pois, no partido tamén con ese 2-1 que vai ser actualizado máis cedo que tarde. Vamos ver aí esa repetición. Centro de zurda, ese remate semiacrobático e a pelota que marcha cara adentro da portería que defende Anxo. 2-1 marcador, recurta distancias o Tenerife neste treito final, neste minuto 80 e medio de partido aquí no estadio Abanca Riazor. Nese festexe conxunto dos xogadores do conxunto visitante, valga a redundancia. Marcou Samuel, o xogador recén ingresado no céspede, un dos últimos, o último, se non me trabuco, en disputar minutos dende o banquiño. No caso do equipo que adestra Suso Santana, que acurta diferenzas e que está vivo, polo menos no partido. A caída de Dani Estevez, a xogada que segue, o cambio de orientación do Tenerife sobre outro lado, pode recuperar a pelota Parada. Parada que controla, Parada que segue, Parada que quería abrir para Héctor, estaba pois posto no medio. Padrón para recuperar, o pase ao espazo, non chega Samuel, retrocede Anxo, que vai coller esa pelota. Controla Anxo totalmente a situación. E agora pois vai darse ese dato de asistencia aquí no estadio Abanca Riazor. As persoas que accederon ao recinto para apoiar ao noso Depor Xuvenil. Cando a pelota marcha para saque de Curruncho, 1439 persoas a bordo de Abanca Riazor. Dato pois espectacular para ver a este Depor Xuvenil previo que vai ser a súa andaina na Final Four da Copa de Campións. Este derradeiro test, neste encontro de volta. Será saque de Curruncho para o Club Deportivo Tenerife nunha acción que, calcada a do gol, vigilancias absolutamente activadas no Depor Xuvenil
esta xogada de estrategia. Vai o centro cara ao primeiro Pau Ben Iker para sacarse a pelota de enriba. Pode xogar sobre Héctor. Ollo porque pode ser incluso acción de 2-1 en caso de que controlase aí Héctor. Saque de banda para o Depor Xuvenil. Reclamado incluso unha posible falta ao Club Deportivo Tenerife que non vai a ver. Banda para o Xuvenil. Saca parada sobre Dani. Perde a pelota nese saque. O Depor Xuvenil rouba ao Club Deportivo Tenerife. Juliano agochando o esférico. Hai falta sobre Juliano. Reclamaba acción limpa o Depor Xuvenil, pero non. Será saque de falta a prol do Tenerife. Veremos quen vai sacar deses xogadores que están aí precisamente. Porque está preto da acción Sergio, colocando a pelota, con posibilidade, claro, Benaventurada de golpeo directo, pero está moi longe. Se non de xogada en saída. Pois mira, Sergio. Pelota que marcha fora, saque de portería para o Depor Xuvenil. Imos ver precisamente repetida esa acción. Que acabou en lanzamento computado para o Club Deportivo Tenerife. Ese saque de portería que vai efectuar Anxo, en principio. Vai colocar a pelota Anxo. Sobre o minuto 84 que imos chegar de encontro. Veremos pois un pouco como vai ser ese tempo engadido. Mais a Luis Osí dos trocos, dos 2 goles. Pues poden ser perfectamente 4 minutos. Se acaba el longo Anxo. Por arriba José Rey. A pelota que pode lle caer a Dani. Queda solta atrás, non chega Lucas. Controlaba o Tenerife, sacaba o Tenerife. Outra vez Juliano con Samuel Iker que corta polo San. E esa pelota, ese esférico que vai ser a prol do Depor Xuvenil. Non pode chegar Poc. Xogadores do Tenerife, máis algún que está a disputar pois todos os minutos da eliminatoria, pois que comezan a estar un pouco fundidos. Que lóxico. E sacará Javi, dorsal número 12. Puidendo atopar a Lucas ou puidendo topar a José Rey ou Héctor. Javi sobre Héctor. Héctor provoca outro saque de banda para o Depor Xuvenil. Saque de banda que vai efectuar Javi. Javi sobre Nico. Nico cara atrás, movendo a pelota que petou en Dani Estevez. Rouba o Club Deportivo Tenerife. Controla de cara Iker con Estevez. José Rey cara Javi. Javi dende a dereita. Pedía a pelota a Héctor. Finalmente vai atrás con David. David rasea con Iker. Iker controla e pasa atrás con Anxo. Anxo vai botar a pelota en longo. Veremos se pode atopar aí a Lucas que vai pelexar como a mínimo. Saca a pelota o Tenerife, por arriba o esférico que vai atrás, Padrón en curto para voltar a recibir nesa parede. Padrón que quería proxectar no ataque a Dailo. A posesión que vai correr a cargo do Depor Xuvenil no minuto xa 86 oficialmente de partido cando remate esta frase. Anxo. As instruccións tamén de Miguel Figueira. Anxo que vai facer botar a pelota en longo. Quería buscala. Lucas acaba nos pés de Héctor. Héctor que busca apertura para esa carreira de Javi. Lucas está prácticamente só. O centro de Javi cara ao segundo Pau. Veremos se chega Dani nese corpeo. Vai anticiparse finalmente Padrón. Padrón movendo en curto. Presiona Depor Xuvenil. Rouba pelota Héctor. Héctor lanzado polo terceiro. Ao servicio atrás o golpeo. A pelota que marcha por arriba. Era parada. Finalmente executa ese remate Héctor. Saque de portería para o Tenerife. Imos ver a repetición desta última acción. De como rouba parada e de como finaliza Héctor. Marchou a pelota pola parte superior do marco que defende Sosa. Minuto 87 case de partido. Saca o Tenerife pola esquerda. Posesión atrás. Cara ao dorsal número 5, cara Marcos. E move a pelota o Tenerife. Ante ese repliegue defensivo do Depor Xuvenil.
Presiona Dani. Saca o Tenerife a pelota. E agora basculación do Depor Xuvenil, que terá que ir sobre outro lado. Con esa presión de José Rey, a pelota ao espazo. Pensaba Samu nun principio que non podía chegar. Logo pois sprintou de repente e logo desistiu unha acción, provocando este saque de portería para o Depor Xuvenil. Minuto 87, medio superado de partido. O dito, pendentes do tempo engadido, que pois a cuestión que nos falta por saber de aquí ao final, porque imos chegar ao 90 e logo pois a partir de aí haberá momento de tempo para ver canto decide engadir aí o colexado. Sacaba a pelota el longo o Depor Xuvenil. Controlaba o Tenerife, Juliano, mostrando a súa calidade. Juliano con Gabri. Gabri buscando apertura, cara dereita. Aí está Padrón. Padrón outra vez con Gabri. Posesión cara atrás. Agora combina Sergio. Cara dereita. Aparece Samuel. Samuel con Poc. Control que lle queda un pouco atrás esa pelota a Poc. Poc que se atrevía aí diante de dous xogadores do Depor Xuvenil. E a pelota que lle cae agora a Dani sobre a esquerda. Dani preto de Lucas, o golpeo de Dani, a pelota que marcha por fora, saque de portería para o Club Deportivo Tenerife. No minuto 89 xa superado. Saca a pelota xogada ao Club Deportivo Tenerife. Con esa presión de Iker, con esa presión de Vergara. Con esa ocasión de perigo que quería buscar o Tenerife e fora de xogo de Samuel, que buscaba ese remate e interviña, neste caso, Anxo. Vamos chegar ao 90 e veremos se podemos saber ese tempo engadido que vai poder darse aquí na Banca Riazor. Entre Depor Xuvenil e Tenerife, un Depor Xuvenil que vai acceder a esa Final Four da Copa Campións. Como dicimos, a expensas de que se oficialice calé o seu rival nesa eliminatoria de semifinais. A partido único. Pois non hai tempo de engadido, non hai tempo para máis. Finaliza o partido. Gaña o Depor Xuvenil por 2-1. Imponse na eliminatoria por 8-1. O Depor Xuvenil que estará na semifinal, nesa Final Four da Copa de Campións de idade xuvenil, loitando por ser o mellor equipo de España neste exercicio 24-25. Noraboa, rapaces, moita sorte nesa andaina e bo día, deportivistas.